fuente de inspiración. Y yo soy Sara y para mí mi abuelo es una gran persona. ¡Qué maravilla! ¿Qué cualidad destacaríais de él? Pues que es muy generoso y yo también destacaría como muy generoso. La generosidad, la alegría, Bien, la bondad. también. Pues enhorabuena por ese abuelazo. Paco Novo, aparte de ser compañeiro no liceo de hai moitos anos, pois é un compañeiro de toda a vida, de tanto a través da Academia Postal como bueno, pois en Maceda. Paco é un amigo, é boa persona, é un traballador innato, un loitador por Ourense, un loitador pola cultura, e aquí, no liceo, o único que financiou o axedrez. ¡Bingo! Hola, buenas tardes. Estamos aquí en el Liceo de Ourense para dar un concierto, es el concierto de las fiestas del socio, y en este momento también va a ser un homenaje a Paco Novoa, que ha sido vicepresidente del liceo durante 16 años y hoy pues se le hace un homenaje. Espero que les guste a todos el concierto porque es muy alegre, muy de las fiestas. De homenaje o de agradecimiento a don Francisco Novoa y le pido al presidente del liceo que se acerque en un momento. É un home generoso e leal. Paco, durante 16 anos, exerceu como vicepresidente da Xunta Directiva do Liceo, cargo que desempeñou con entrega e dedicación. Paco, a través da Academia Postal, subvencionou a implantación da Escola de Xadrez do Liceo, o que permitiu que moitos pequenos se iniciasen nesta disciplina, conseguindo importantes éxitos nos torneos nos que ten participado, ademais de trasladar esta escola a distintos centros de ensino da provincia. Todo isto conseguiuse coa implicación e colaboración de Joaquín Vélez. Paco, contento, ¿eh? Moi contento. Moi contento. Contentísimos todos. Xavier, destacaches a generosidade e a lealdade, non? Deste home. Son dos factores importantísimos na súa vida, na súa presencia. Moitísimas gracias, sempre. Bueno, Paco está encantado, feliz, porque hoxe entregamos aquí no Liceo, entregaron os membros del Liceo a súa medalla de ouro. Moi merecida, Paco. Paco, hoxe tiñamos que estar aquí contigo, xa sabes que te queremos moito, estás moi emocionado, eu tamén, e todos os que te queremos estámoslo. Moitas gracias a ti en primeiro lugar porque estás facendo toda a tarde con moito traballo e a toda a xente que se xuntou hoxe aquí, amigos, non cabe duda, xente do Liceo, xente que a conozco, me conocen, e foi un acto impresionante. Eu realmente nunca me emocionei tanto, porque foi entre a música e a cantidad de xente tan amable, tan cercana, pois eso dame vida para tirar, vale? Así que, moitas gracias. Un dos grandes. Temos que seguir aí. Un dos grandes, claro que tens que seguir connosco. Gracias, Paco. Por supuesto, gracias, bonita. Le hablamos un día.
o Liceo, himno o Liceo. Paco, importante, Marila. Importantísimo, que é fundamental do Liceo durante máis de 16 anos de vicepresidente. O sea, que unha maravilla. Despois eu, pola parte que me toca, cando foi de Correos o presidente da oficina de Correos de Ourense, da zona, pois bueno, unha labor fenomenal. O sea, que todo, Con respecto a filatelia e todo, claro, non? sempre apoiando o noso labor filatélico, sempre apoiando as nosas exposicións, o sea, que che vou decir de Paco, que espero un montón. Bueno, hoxe é unha xornada feliz aquí, facerlle unha homenaxe a Paco, unha persona tan boa, tan sensible, e a toda a xente que nos acompañou esta maravillosa tarde de música. Estiveches no piano, magnífico, como sempre, Humberto, parabéns. Bueno, puxenlle aquel sentimento que teño eu, sí, a verdad que sí. Foi maravilloso, fixéchenos emocionar e que saibas que Paco está chorando, eh? Así que, dito queda. Gracias, mestre. Chao. Hola, Paco, un referente para este Ourense noso, un referente para a formación dos grandes profesionales que pasaron por as súas mans estes 50 anos en Ourense, sempre pegados á tiza e sempre pegados á súa población. O Ourense quere moito a Paco e Paco quere moito a Ourense. Paco é un referente. Gracias. Despois de rematar esta actuación, que pensamos que foi moi boa, en honor ao noso amigo Paco, entrañable persona, sempre disposto, entonces, que vamos a dicir del? Únicamente que quede entre nós para disfrutalo moito e moitas veces. Moitísimas gracias, Marcos. Que queres que che diga? Eu creo que o presidente do Liceo definiuno perfectamente. Sobre todo coa palabra lealdade, sabes? Todos os que pertencemos á xunta directiva do Liceo, o presidente pediunos lealdade. E eu creo que ele é un exemplo para todos nós e para toda a sociedade, non? Un gran... A lealdade a veces escasea, non? Un gran referente, non? Sí, sí. E despois tamén un referente, home, el foi premiado como fillo adoptivo de Maceda, ten que no Concello ali unha placa, non? E aquilo fora tamén un día especial e espectacular, porque que todo un pobo te queira, porque agradar a todos é moi difícil. Sí. E el creo que o conseguiu a través do deporte, a través da filatelia, a través de un montón de actividades que o Liceo dá xogo para iso e para moito máis. Moitas gracias, Carretero. Paco es un señor muy cojonudo, aparte de ser muy buena persona, muy industrial, muy trabajador, muy amante de sus amigos, es muy parrandero, también hay que decirlo, y pues él que echó las uñas y los dientes aquí en el Liceo y tiene muchos amigos, entre ellos me cuento yo, por supuesto. Gracias.